E aquí en riba das Cateiras, sitio que se chama as Divisas Pequenas ou a Porta, está aquí, que mírase moi mal o láser. Estadelo mirando ou non? Vale, aí hai un conxunto de 21 muiños naviculares. Cando mirades documentais de tribus da Amazonía ou de África ou de calquera parte do mundo, ou mirades en algún museo, son muiños que en vez de seren circulares, o muiño circular foi introducido en Galicia lá hai 2300 anos nos castros por influencia de Roma. Antes de chegaren os romanos aquí xa tiñamos muiños naviculares e circulares aquí, e os naviculares teñen forma de nao, de barco. Tamén se chaman muiños de vaivén. A parte de abaixo chamámoslle dorminte, e a parte de arriba que collemos coas mans é o movente ou a moa. E no movimento de vaivén, primeiro hai que golpear o gran e despois moelo. Consiste en convertir o gran, os cereais, trigo, avea, centeo, nun primeiro momento en fariña para facelos panificables. Que pasa? Que estes 21 muiños que hai aquí, 250 sitios máis que sabemos, desde Barcelos ata Carnota na Coruña, xusto, o sitio que chama o Crasto ali, que hai dous muiños, temos localizados desde Ollén, e outra xente que se está estudando, 250 sitios con muiños. Que pasa? Que son sitios raros, moitos en altura, con boa visibilidade, e na propia pedra, ou nas pedras do arredor hai arte rupestre, hai pedras gravadas, o que chamamos petrólifos. Entón, relacionamos estes muiños con algún tipo de rito que tiña que executarse ali, acompañado, sí ou non, de música, de baile, encontro entre comunidades, ritos de paso por cambio de estación, polo que fora, que aínda non o sabemos. A área central, o centro neurálxico dos muiños naviculares, témolos nos montes que están enfrente aí en Priege, se hai algún láser que vos lo indique, aí pola vosa dereita. É a zona cero dos muiños naviculares, a zona do Galiñeiro e a zona da Groba. Hainos entre Carnota e Barcelos, pero esas son as zonas de máxima concentración, e coñecémolos ao aire libre e coñecémolos dentro de covas. Temos 4 ou 5 casos dentro de covas. Que pasa cando están dentro de covas? Que eses muiños que poden ter 4 ou 5 mil anos ou ainda non o sabemos, hai que excavar moito en varios opedeles para intentar discernilo. Estes muiños, ao non estar en contacto cos axentes meteorolóxicos, coa chuvia, coas xiadas, non teñen o fondo lavado, e ao non ter o dorminte, o fondo lavado, cando moes un vegetal, si é que non eran para moer outras cousas relacionadas coa metalurgia, que si temos constatado en outras partes da península, en Pino de Loro, en Zamora, por exemplo, hai 2.500 muiños en 2 kilómetros cadrados, pero daqui pensamos que é outra cousa. Hai un componente da planta que se chama fitolito. Fito significa planta e lito pedra, porque é un componente moi duro, moi pequeno, microscópico, que se mete e se conserva, se está nun abrigueiro, nas microfisuras do granito onde se moeu, e se pode discernir se estaba moendo cereal, se estaba moendo o que. Que pasa? Que nun caso, en Chaín, nun sitio espectacular, pouco coñecido, o Coto da Moura, hai 3 muiños dentro e 3 ou 4 fora do abrigueiro, é unha cachola granítica oca pola acción combinada do vento coa area, e aí apareceu un principio activo dunha planta que se chama beleño. O principio activo é a iosciamina e a alotropina, e outro máis, son principios activos que consumidos acadas estados alterados da conciencia, o sea, que te drogas con iso. Entón, o señor catedrático montou a teoría de que se moían
sustancias psicotrópicas para alterar estados, alterar a conciencia e participar destes ritos do talante que fose. Hai un problema con isto, eu non sei se moían, se o principio activo destas plantas, meleño ou outras, estaba na raíz, no talo, nas follas ou nas flores. Iso moelo, moese cunha pedra sin tanta festa. Aquí, nas pinizas pequenas ou na porta, que imos a pasar agora por elas, hai 21 muiños. Algún ten 8 centímetros de profundidade. Iso é unha actividade de moenda que ou isto era o cártel de Medellín ou non ten explicación co que se fixo aí. Entón, haberá que seguir investigando, excavando.